Estou-me escarallando, porque haberá unha hora que subín o vídeo do Carballo Interplay, alguén me di: "E non te cortas en dicir nomes, ou me falte de ola, e logo non están aí os carteis, non se sabe quen ven, a máis quen non ven". E isto tamén é moi representativo de como es póñenolo nos fociños, hostia, pasa nos nosos fociños, pero nós temos que facer coma que non o vemos. Poderemos falar, digo eu, non? Ai, que dixo, mira, fun á adrede buscarse, digo, Xandre Muñoz estará, algún día daranse conta, porque isto, eu cando fixen o meu, pero xa pasou antes, cuns de aquí que tiñan unha webserie de aquí de Carballo. Ai, dixo os nomes, ui, joder, o famoso mexan por nós e temos que dicir que chove, hostia. Ai, Dios mío, ai, Jesús, a señora random de pacotilla. Eu quedo espantada, sabes, de que teña a cousa diante nos fociños, pero cala a boca, porque se ninguén o di, é coma se non pasase. Que comedia esta sociedade, de verdad.